sen, como noutrora che ensinaran a facer mulleres outras, que son hoxe tan só mulleres. Antes de verter a capa asfáltica que te curou sobre o lume, como es, ancorada na puxida Sulitzen, que vicas maneiras antigas, que levas o peso do pasado, a abnegación, as engurras desas outras mulleres das que non falas, desa outra ti que agochas na modernidade e ris, inconsciente, sabéndote fora de todo lugar, sempre amada Sulitzen. Desta vai un texto deste outro, da crise irreductible, e isto é unha historia real, que realmente describe un momento moi concreto no que si efectivamente fixen o que aquí puxen. E o que fixen foi unha amiga que conhecen hai anos que me regalou as súas bragas favoritas, e eu, como non as iba a poñer, enmarqueinas e fixen unha especie de colas. E entón escribín un texto que se chamaba Bragas de muller en poliuretano. No egocentrismo enmarquei unhas bragas con mulleres que saían, tamén con homes armados e crianzas que sorrían por nada, vivisección tamén de matriz espiral, porque estaba confundido pola distancia, absorbido nun todo desfigurante nunha cincenta sobrehormonada de grandes peitos masculinos e voz de camioreiros. Verónica Aurea, insinuante sostén de flores, un Ramiro, impasible, alemán. Calma, nun nos de taberna fumada, de acoso ao lacón, sempre guardando o grelo para os seres queridos, podéndonos o resto. Abogo por unha terminación concreta, por un país dun só nome, aos berros. As pestanas están tirantes, conformadas por un algo de sexo oral sinuoso, de país con curvas e altos que non deixan de baixar. E xa continuando, son 3 textos, pero son bastante breves, do que eu considero que é a historia máis recente deste país, resumida un pouco no que vai nestas 100 páxinas de libro, cos que vou compartir con vos. Penso que os últimos 60 anos de historia deste país que tanto nos une como nos divide, non? Somos un país de minifundio en moitos sentidos, e iso se traslada a todos os ámbitos da sociedade, non? Ben, di así: a resaca da dor, quen di 4 décadas, di tamén 400 anos de derrota, e o valor pragmático de seguir camiñando. Boto en falta sobre as páxinas a pegada das mans coa ferruxe do traballo proletario. Pertenzo ás fronteiras do medo, a crise eterna, irreductible. Pertenzo e pertencemos, nós, a un país sen estela propia, cincento e inseguro, aplacado polo desexo asumido de ser como a xente. E xa para rematar, un nós do que botar man, pois somos, até sen querer, a ferramenta como arma que freou 1000 asedios. Un nós que mantén intactas as pegadas da historia, gravadas no cotió e mostradas ao expresarnos no propio idioma e aínda como colonizados no idioma do imperio. A traballar como labregos reinventados, maiormente reconvertidos, fuxindo das horas que nos pertencen a nós, como dereito irrevocable ao descanso, mostrándonos nós
que teimamos en fuxir de toda identidade como un todo, asumindo, incluso, a cerna do imperio dentro das nosas fronteiras, de povo, de nación, tamén, incesante. Gracias.